Ola, son Laura Rodríguez Seoane e vouvos a falar sobre o conto titulado 22 segundos. O conto trata dunha rapaza chamada Xela, que naceu no corpo errado. A ela non lle gustaban as bonecas, os vestidiños e todo iso. A ela gustáballe o fútbol, vestir en chándal, ler cómics e levar o cabelo corto. Seu avó apoiouna en todo e dicíalle que o que non se dicía non existía. En cambio, a avoa por parte de pai sempre lle regalaba vestidiños e Xela nunca os poñía. Xela non sabía quen era seu pai e cando lle preguntaba a súa nai de quen era, non lle respondía. Nos recreos, Xela xogaba ao fútbol cos rapaces, ata que un día lle dixeron que non podía xogar, porque o equipo era só de rapaces. Ela enfadouse. Un día chega unha rapaza nova á escola e sentárona con Xela. Esa rapaza gañara varios premios de literatura na outra escola. Nos recreos seguiron falando e a conta dos días fixéranse moi amigas. Ata o punto de invitala á súa casa. A súa nai e ao seu avó quéralle moi ben. Subiron ao faiado e sen querer déranse un bico. A Xela gustáralle, pero non lle dixera nada a Ana porque igual non quería volver a saber nada dela. Se queres saber o que pasa, teralo que ler. Gustoume e recoméndovolo ler, xa que é un libro moi entretido e intrigante. O meu persoaxe preferido é o avó, xa que é moi gracioso e moi boa xente. A súa autora, Eva Mejuto Rial, nada en Sanxenxo o 8 de maio de 1975. É unha escritora galega. Doutorouse en xornalismo pola Universidade de Santiago de Compostela, cun traballo sobre realismo social no álbum ilustrado Álbum Testemuño, achegar a realidade ás crianzas. Traballou na editorial Calandraca ata 2004 e en OQO Editorial ata 2016. En 2017 coordinou o Salón do Libro Infantil e Xuvenil, de Pontevedra. En 2018 formou parte do proxecto Capicúa de Xestión Cultural. Algunhas das súas obras son A Casa da Mosca Chosca, en 2002, Camiños, en 2017 e Maruxa, en 2014.